O colectivo transfeminista Fulanas alertou de dúas agresións sexuais que se produciron nos últimos 10 días en Pontevedra. A primeira foi no barrio da Parda. Neste caso, o agresor exerceu violencia física sobre a vítima, que precisou atención sanitaria. A muller presentou denuncia na Policía Nacional. O tirou no chan, tivo que forcexear con el, é dicir, non tapoulle a boca, é dicir, foi unha situación realmente violenta. Conseguiu escapar a base de puñetazos, patadas, etc. e botou a correr. Sabemos que hai cámaras no camiño e entón, bueno, pois consideramos que os traballos policiais teñen que avanzar nese sentido. Días despois, o colectivo facíase con redes sociais doutra agresión, neste caso fora na zona do Campiño de Santa María, na madrugada do día 3 de xaneiro. Aseguran que o agresor é coñecido por condutas como masturbarse na rúa diante de mulleres. E no caso da última, do día 3, non só pasou eso, sino que ademais, pola forza entrou no seu portal cando ela entraba, interpuxo o corpo para poder entrar, perseguiuna polo edificio, polo corredor, hasta que ela conseguiu, pois usou as chaves para defenderse e ao final conseguiu entrar no seu domicilio. Tras facer público este caso, ata 10 mulleres comunicáronse co colectivo para trasladarlle que viviran situacións semellantes, pero nestes casos non se tramitaron denuncias. O sábado pasado foron dúas rapazas a denunciar esta situación e lles dixeron que non era denunciable. A rapaza que perseguiu polo edificio, etc. Esa rapaza foi tamén ali, non estaba a unidade especializada, ao FAN, entón dixeronlle que tiña que volver outro día. Sentiuse cuestionada, esas son palabras dela, violentada, tivo que, saliu deli chorando. Por iso hoxe celebraron unha concentración ás portas da comisaría da Policía Nacional de Pontevedra. Creen que estas agresións están a ser minorizadas polos axentes e reclaman máis protección e máis recursos. Non se lles atende axeitadamente porque estaban en algunhas ocasións no recibidor e tiveron que falar ali do tema. A veces lle dixeron que volveran outro día porque non estaba a unidade especializada. Noutras ocasións se cuestiona sempre o relato, pero se non te tocou eso non é nada, non sei que. Quero dicir que consideramos que non se está facendo ben o traballo e que estamos desprotexidas. Ten que haber un cambio radical porque é moi bonito, as políticas, as fotos, os cartéis que topas en comisaría sobre isto, pero logo non é o que está pasando na realidade. Dende o colectivo transfeminista Fulanas están a ofrecer asesoramento e acompañamento ás vítimas que se achegan a elas na procura de apoio. Tamén recordan que o CIM do Concello de Pontevedra ofrece atención deste tipo.